extraordinaria para afrontar así celebración deste pleno co motivo principal da celebración do sorteo público relativo ao nomeamento dos membros das mesas electorais conforme o artigo 26 da Lei Orgánica 5.985 co motivo das vindeiras eleccións xerais do 23 de xullo. Así que damos paso á celebración deste sorteo das mesas. Bueno, pois igual que da outra vez, vamos facelo coa plataforma habilitada polo Ministerio, por IDACELEC. Poremos 14 suplentes para cada un dos membros da mesa, porque imaginamos que pode haber bastantes excusas, así non temos que repetir o sorteo. Entón nada, se alguén quere mirar como fago dentro da plataforma, pois está aquí, e se non doi xa a realizar o sorteo con esos 14 suplentes. Sobre todas as mesas, realizamos o sorteo. E listo, está facendo. Dime aquí que pode tardar varios minutos, así que, bueno, listo. Está realizado o sorteo, así que podemos continuar. Ben, despois procederase a entrega de unha copia, como sempre, a cada un dos grupos políticos. Ben, pois segundo punto da orde do día, a aprobación se procede da proposición da Alcaldía relativa ao proxecto referente ás obras de mantemento e mellora de vías municipais de acceso a Barbeitas, Graduín, Fabás, Liñares, Gardamil e Cabanas, que corresponde ao expediente 1406 deste presente ano. Para os que nos están seguindo, porque os membros da corporación teñen a documentación no seu poder coa convocatoria, pero para os que nos siguen o pleno saber que é o proxecto das obras que se encadran dentro da solicitude da subvención de Agader. Algunha intervención? Sáltame o meu, non sei por qué. Agora está apagado, sí. Ahora? Sí, vale. Nada, dicía que hoxe traemos este pleno a aprobación do proxecto de mantemento e melloras de vías municipais de acceso a Barbeitas, Graduín, Fabás, Liñares, Gardamil e Cabanas. Unhas obras que o Concello de Vilalba inclúe dentro do Plan de Mellora de Camiños de Titularidade Municipal, o Agader. Unhas axudas destinadas a ampliar, acondicionar e conservar a rede de camiños de titularidade municipal, non só de Vilalba, senón de todos os concellos de Galicia. Estas axudas teñen por obxectivo a mellora das vías públicas para a poboación do rural. Este proxecto de mantemento de vías é un proxecto financiado case no 99% da súa totalidade pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia. Esperemos que unha inversión da Xunta de Galiza en Vilalba non sexa un problema para vostedes. E como procederán? Pois supoñemos que agora irán encargar o cartel das obras. En el poñerán Xunta de Galicia, 115.652 euros, e xusto debaixo, en vermello, para destacalo ben, poñerán Concello de Vilalba 0 euros. Basicamente, por pura coherencia, porque é o que fixeron todos estes meses. Tanto criticaban constantemente a Xunta de Galicia, pero aquí temos unha mostra máis das inversións, neste caso no rural, que se están a realizar dende o goberno autonómico. Por outra banda, o que observamos é que se fixo un encargo a unha empresa externa para a redacción do proxecto, que polo que analizamos non é a primeira vez que isto acontece. Entendemos que debería estar tramitado o oportuno contrato e telo sacado a licitación,
Sen embargo, revisamos o perfil do contratante e nós non atopamos por ningún lado. Algo que resulta curioso e máis cando no seu discurso apostaban firmemente pola transparencia. Gustaríanos, se é posible, que nos aclarase onde se atopa publicado, porque, como lles digo, nós non o vemos. Sí. Vale. Vale. Sí, escoítase? Sí. Ben, moi bo día a todas e a todos. Unha das principais cuestións, un dos principais retos que asumirá Vilalba Berta nesta legislatura que comezamos será a do correcto mantemento e mellora das diferentes vías e camiños de titularidade municipal. Para acadalo son fundamentais os fondos propios, iso está claro, pero non menos fundamentais son as achegas das diferentes administracións supramunicipais, tanto a Deputación Provincial como a Xunta de Galicia. A este respeito son indispensables para conquerir este obxectivo que entendo que nos une a todos e, polo tanto, dentro do Grupo Municipal de Vilalba Berta non podemos máis que celebrar que un investimento destas características chegue ao noso concello e non vemos xa o momento no que non só poidamos sacar a licitación este contrato, senón que poidamos ver certificadas e rematadas as obras en beneficio dos veciños e das veciñas das parroquias sobre das cales se actuará. Por lo tanto, neste sentido, parabenizarnos a todos e dar as grazas tamén, neste caso, á Administración Autonómica polo seu aporte. No, Luís, por favor. Bos días. En primeiro lugar, cando se dan cifras, hai que falar con un pouco de rigor. Dixo vostede que financiaba a Xunta 99%. Non é certo. En primeiro lugar, cando se saca o plan de camiños que é para toda Galicia, hai que dicir que a Vilalba con 1.500 km de pistas lles corresponde unha parte proporcional moi pequena, que é o único que aporta a Xunta de Galicia nas vías en 4 anos. Non aportou absolutamente nada, e se non pode mirar o anterior as cifras. Mire, nesto hai que poñer o 21%, o cual xa non é o 99%, si o Concello ten que poñer sobre a cantidade o 21% xa non coincide os datos que está dicindo vostede. Por lo tanto, cando ven dicindo aquí isto xa no primer pleno, polo menos ter un poquinho máis de información do que está dicindo e poñendo que o Concello de Vilalba vai poñer 0 euros. Non, non pode poñer 0 euros porque temos que financiar o 21%. Esa é unha cuestión moi importante, ainda que lle dé unha nota á concelleira que se vai ir ahora, que tamén avisou en compatibilidade, non é co cargo, pero que pasa que ten que irse de Vilalba porque lle interesa ela, evidentemente. Por outra banda, dicirlle que sí que o do proxecto é certo, pero sempre se fixo este modus operandi que se encarga unha empresa externa, pero non cando estábamos nós. Pode mirar as facturas cando estaba a señora Sandra Vázquez de concelleira, que este mismo ingeniero se lle encargaron o mismo método dos proxectos. Evidentemente que hai que facer agora o tema de solicitar sempre as ofertas correspondientes, pero tamén non é certo que cambiou a lei de contratos. Unha persona pode facer, parecenos que o Partido Popular daquela confiaba nesta persoa e non seguimos confiando. Non facemos moitas veces a selección que fai vosso partido de coller e cando se cambia inmediatamente xa lles poñen unha cruz vermella. Nós non o fixemos, evidentemente. Polo tanto, dicir vostede que a Xunta de Galicia se aporta no plan de camiños con 100.000 euros para Vilalba, eu penso que debe mirar un pouquiño ben estas cousiñas e vir mellor informada. Empeza mal, sobre todo cando dice que temos que poñer na Xunta de Galicia que financiou 100% e a Concello 0%. Por tanto, mira un pouquiño mellor o decreto do Agader, que é o único que nos dá a Xunta de Galicia. Non quería entrar nesta problemática, pero, bueno, vostede mesmo se meteu neste furado e, polo tanto, enteres un pouquiño dos decretos. Completando o que acaban de decir os voceiros dos distintos grupos en este punto, simplemente recordarlle a voceira do Partido Popular que antes de sacar a licitación un contrato é obrigatorio aprobar o proxecto, por eso o traemos a este pleno extraordinario. Segunda intervención.
Perdón. Non falaba do contrato da licitación en sí, que obviamente é posterior, pero sí falaba do contrato da redacción de proxectos, que creo que me contestaba Luís Fernández nesa liña. Vale. As cifras da inversión da Xunta de Galicia son do ano 2015 ao 2019 de 6 millóns de euros. Polo tanto, non pode dicir vostede que non invertiu en Vilalba. E do 2019 ao 2023 son de 3 millóns de euros. En canto ás cifras, obviamente, as cifras que lle estaba dando son sin o 21% de IVA. Era o que vostede me estaba dicindo, que non tivera en conta o IVA. O cálculo fíxose sobre o valor estimado, non se tivo en conta o IVA. E outra cousa que comentaba é que se facía antes o da redacción de proxectos. É certo que se facía antes, pero vostedes estiveron 4 anos estiveron 4 anos agora gobernando. Si tan mal se facía, vostedes tiñan oportunidade de cambiálo e siguen o tendo. O sea que é algo que hai que sacar a licitación. Entendemos que as empresas que están redactando estes proxectos están a facturar sin o pertinente expediente de contratación, que era o que lles decía, non a licitación posterior. É dicir, que están a prescindir total e absolutamente dese procedimento. O que decía é que eso chirría un pouco coa transparencia da que están a falar. Tamén me